Bo día, tartaruga, que fas? Bo día, coruxa. Estou preparándome para a carreira contra a lebre. Tenemos que empezar e rematar a carreira no mesmo sitio, pasando por estos puntos. Ese circuito lémbrame o famoso grafo do carteiro chino. Grafo? Que é iso? Un grafo é un diagrama formado por vértices e arestas. Chámase grau do vértice ao número de arestas que chegan a ese vértice. Que interesante. Ademais temos os camiños e os circuitos eulerianos. Nun circuito euleriano comeza e se remata no mesmo punto, pasando por todas as arestas unha única vez. En troques, nun camiño euleriano, que só se dá no caso de que o grafo teña todos os vértices de grau par ou dous de grau impar, recorres todas as arestas pero comezas nun punto e rematas noutro distinto. Ademais, no caso que un grafo teña un número diferente dos vértices de grau impar, ese grafo non admitirá nin camiño nin circuito. E que é iso de carteiro chino que dixeches antes? O problema de carteiro chino foi formulado por primeira vez en 1960 polo matemático Qi Wan. No seu traballo, un carteiro recolle as cartas na oficina de correos e debe repartilas por unha rede da súa cidade e finalmente voltar á oficina de correos. Pretendemos atopar un circuito euleriano. E podería usar iso para atopar o camiño máis rápido e gañar a lebre. Exacto, resolvamos o grafo. Primeiro, miramos o grau do vértice. Como vemos, ten todos os vértices de grau par, polo que acepta un circuito euleriano. Como é un grafo moi grande, ímolo facer por partes. Trazaremos pequenos circuitos para ir eliminando as arestas. Cando suprimamos todas as arestas, temos que ir unindo dous pequenos circuitos que fixemos. Para iso, introduciremos o circuito 2 no circuito 1. No caso de que decidísemos dividilo en máis de 2 circuitos, iríamos incrustando o último circuito feito no anterior. Entendíchelo? Si, entón primeiro creemos un circuito ao que chamaremos, por exemplo, alfa 1 e anotaremos os vértices polos que pasemos. Agora creamos outro alfa 2 cos vértices restantes e, por último, un circuito alfa 3. Finalmente introducimos o último no anterior e o resultante no primeiro. Entón quedaríanos unha única secuencia que, de percorrela, acabaríamos no punto do que partimos pasando unha única vez por cada unha das arestas e completando así un circuito euleriano. Ao final, a carreira celebrouse con normalidade e, por moito que estudou a tartaruga, a lebre gañou igualmente.